Sentada no asento de atrás do coche, furiosa e contrariada, reflexionaba sobre o acontecido. Non comprendía como o seu plan se convertera de súpeto nunha rateira sen saída e chea de policía. Todo estaba disposto de xeito que ela e os seus non corresen perigo algún, mais alguén non xogara limpo. Cando descubrise a identidade da noxenta rata que fora quen de traizoala, faríallo pagar moi caro. Mais dentro do malo, atopábase a salvo, e aínda que o plan non saíra como ela o ideara, os que non morreran estaban prendidos pola policía. En definitiva, estaban fora de xogo. O resultado era o mesmo. De súpeto, o coche parou no medio da nada, interrompendo os seus pensamentos. «Por que paramos?», preguntou sorprendida e anoxada a vez. «Fin do traxecto», respondeu o conductor nun ton sereno e serio, sen sequera virarse mentras a observaba a través do retrovisor. «Que merda fas?», protestou furiosa. A noite fora moi longa e non estaba de humor para os veciños. «De verdade que non sospeitas quen te traizou? Tiñas que morrer ali dentro igual co resto de pailáns. Mais non importa. Agora é tan bo momento como a outro calquera». O conductor volveuse cunha pistola na man. Apuntáballe directamente aos miolos mentres mantiña un sorriso de satisfacción. «Debo admitir que me sorprendes», espetoulle a muller con sarcasmo. «Nunca pensei que tiveses os collóns suficientes para facer tal cousa. E que? Vasme matar? Mira como che treme o pulso. Nin sequera es quen de premer o gatillo, cobarde de merda». Se tiña que morrer, non suplicaría. Loitaría ata o último momento como fixera sempre. Levaba anos ríndose da morte, e un mequetrefe como aquel, apuntándolle cunha pistola, non era ameaza suficiente como para amedrentarse, por moito que as posibilidades de salir dali con vida fosen mínimas. «Cala, zorra, non vas conseguir poñerme nervioso. Recordos de Don Giovanni. Di que o agardes no inferno». E antes de que a muller puidese reaccionar, a bala saíu directa cara a ela. A derradeira cousa que viron os seus ollos foi o resplandor do estalido naquela chave que sempre levaba colgada do pescozo.